repensar a educación, que creo que se chama así. En especial, pois, ao coordinador que son o amigo deste Concello e da xente deste Concello como é Suso Rodríguez, que sempre nos ten presente. Bueno, decimos, no noso ámbito, no ámbito da educación, tanto formal como non formal, ou da regulada ou non regulada, pois ven a un Concello que, a pesar de ser un Concello pequeno e rural, pois ten un montón de iniciativas moi interesantes no educativo. Almocrá, o Bixón, Pedra e Garvilas, por súas iniciativas e premios en relación á rede das escolas da nube. Un proxecto especialmente, para min, cariñoso, bonito, o que quero, para na miña parroquia, que é no Ceo Ortigueira, que é un proxecto chamado Repensando a Escola, que xa comenzou fai uns anos, e que está pensado para que dure moitos anos, que é esa combinación entre arquitectura e educación. O Vedra Mera, o Centro de Vedra, o Programa Educativo Gubernamental, o Vedra en Ciencia, as iniciativas asociativas que son amplias e abundantes no noso Concello, e durante esta crise sanitaria, incluso, e aquí tengo que darle as gracias aos técnicos, impulsaron un proxecto que se chama Vedrea, que logo me parece que vos van a falar. E tamén artellamos durante esta nova normalidade, que saberemos tanto dura, que creo que vai o que nos gustaría, pois, como digo, estar sendo un concello rural, un concello pequeno, o potencial educativo e cultural non é tan grande, tan potente, que non podíamos deixar pasar a posibilidade de reactivar esa cultura. E a través dun programa chamado Pasatempo de Verán, un formato diferente, pero que está resultando moi exitoso, que xa veremos se non quedan así para moito tempo, pois con actos con pequeniño formato, para garantizar as garantías higiénico-sanitarias, repartido por todas as parroquias, para toda a población, ca colaboración das nosas asociacións que de Vedra, e apoiarnos tamén nas empresas locais, que tamén as temos de cultura, e dividindo o día en tres momentos, as adolescentes, as tardiñas e nas ventiñas. É un modelo que está gustando, que nos está gustando, e como digo que é probable que cara ao futuro pois sigamos traballando así. En fin, pode ver o Concello de Vedra é un concello que quere e apoia a educación e a cultura, pode ser prioritario, pero temos unha maneira de traballar de forma comunitaria, colando cas escolas, cas AMPAs, cas asociacións, cas familias, cas parroquias, en fin, con todo o mundo. E, volvo ao principio, moitas gracias a todos, se non coñecedes este concello, invítos a coñecelo, e benvidos unha vez máis. De minha parte, nada máis. Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. Eu son Ana Parada, son a codirectora da Revista Galega de Educación, xunto coa miña compañeira e amiga Uxía Bolaño, que sei que nos está vendo por streaming. E, bueno, quero comezar este acto, pois, en primeiro lugar, por suposto, dando as gracias ao Concello de Vedra, que está representado aquí polo seu excelentísimo alcalde Carlos Martínez Carrillo. Moitísimas grazas por acoller a presentación deste número especial da Revista Galega de Educación, pero especificamente creo que lle teño que dar moitas grazas a Iván García, o técnico de animación sociocultural do Concello de Vedra, por todas as xestións realizadas e por toda a logística que supón organizar un acto como este en tempos de coronavirus. Vale. Por suposto, dende a dirección da revista, queremos agradecerle tamén a Suso Rodríguez como coordinador deste número especial, con Vilación para Repensar a Educación, porque el, xunto a outros membros do Consello de Redacción, fixeron un traballo incansable para que este número chegase a nós en un tempo récord. E, por suposto, a todas as autoras e a todos os autores que quixeron e colaboraron con nós para deixar a súa pegada nas páxinas da Revista Galega de Educación e que fixeron un magnífico traballo en período de confinamento
dende a educación infantil ata o ensino superior, ata o ensino universitario. E, por suposto, a todas as demais persoas que nesta tarde moi calurosa do mes de xullo pois decidistedes ocupar un tempiño do vosso día aquí con nós na presentación do número especial da Revista Galega de Educación. Mirade, a situación xerada pola crise epidemiolóxica do COVID-19 supuxo un reto sen precedentes en moitísimos ámbitos da vida, non? Pero evidentemente no ámbito educativo tamén, porque nos privou de algo tan esencial como o contacto directo con o noso alumnado. Ante esta situación, a Revista Galega de Educación pois, dende o primeiro momento sentiu a necesidade de ofrecer reflexións que contribúan agora e nun futuro a abordar esta problemática e as súas implicacións no ámbito educativo, as implicacións que esta crise ten e terá no ámbito educativo. Pero gustaríame resaltar que este número especial da Revista Galega de Educación xorde e está hoxe en día agora accesible a todos e cada un de nós grazas a que moitísimos profesionais de educación en Galiza dende o principio, dende o minuto 1 se puxeron a traballar para poder seguir ofertando un ensino de calidade ao noso alumnado. E creo que é un reflexo extraordinario da capacidade de adaptación que tivo o profesorado galego, dando sustento ao sistema educativo dende as súas casas, sen algo tan esencial como dixen, como é o contacto directo co alumnado, pero demostrando o seu compromiso e a súa implicación coa educación. Para que? Pois para darlle un ensino de calidade aos nenos e ás nenas que supoño que estaredes de acordo comigo que son o sentido e a razón de ser do proceso educativo. E sen máis, porque somos moitas persoas as que queremos ter uns minutiños para poder falar nesta mesa, voulle dar a palabra ao meu colega, amigo e predecesor na dirección da Revista Galega de Educación, Suso Rodríguez, como coordinador do monográfico COVID-19 Repensar a Educación. Moitísimas gracias. Moi boas tardes. En primeiro lugar, pois, agradecer a presencia de todos e todas que están aquí no día de hoxe neste acto de presentación da revista e, por suposto, tamén saudar a xente que nos está seguindo nestes momentos por vía streaming, pois o acto de presentación, non? Agradecer moitísimo ao Concello, aos concelleiros e concelleiras que nos acompañan tamén aquí no día de hoxe e, por suposto, un xeito moi especial ao alcalde da Concello Carlos, pois, por acollernos aquí. Xo dixo o alcalde tamén, eu realmente en Vedra me sinto como na casa. Vedra para min son moitas cousas, pero sobre todo Vedra é rural, é xente entusiasta emprendedora, é útil elemental, son festas culturais, é raiceiros e un número, etc. E eu sempre digo nas miñas clases na Facultade de Ciencias de Educación que estamos ante uns concellos de Galicia onde máis alumnado estudiou pedagogía ou educación social. Un escenario, sin dúbida, privilexiado da aprendizaxe desde o punto de vista educativo e sociocomunitario, como Lengan amosando durante moitísimos anos, e tamén que mostrarlo dun xeito moi especial do período de confinamento, como nos vai a mostrar posteriormente Iván García como experiencia aquí. E ademais aquí, como xa acabo de mencionar, vive Iván García, e eu creo que todo o mundo sabe, o efecto profesional e persoal que nos profesamos dende sempre, pero sempre digo na clase e por donde vaya que se alguén quere ver un exemplo de referencia de como ten que traballar un educador social, un pedagogo social ou un animador ou unha animadora, pois, e como dinamizar ese medio rural, por favor, miremos a un exemplo como é Iván García García. Hai que dicir tamén, desde a revista e desde Nova Escola Galega, que a complicidade de Nova Escola con este concello tamén xa ten a súa historia. Aquí xa analizamos máis ou menos dun xeito recente 2 seminarios de avaliación de materiais didácticos e a porta ademais quedou sempre aberta a poder continuar con outras iniciativas e ademais o Concello de Vedra xa ten colaborado en algúns momentos coa propia revista Galega de Educación facendo achegas de publicidade e tamén facendo achegas, claro está, de aportacións de
de tipo académico, e sabemos que a publicidade, xunto co apoio dos suscriptores e suscriptoras, é vida para a propia revista. Entrando xa en concreto, como corresponde a mí falar sobre o proceso de coordinación do monográfico desta revista, hai que dicir que agradezo lóxicamente que a revista de Educación tivéramos a ben considerar unha separada, un número especial destas características. Hai outras cuestións de entrada que creo que hai que destacar nese sentido, como xa adiantou Ana. A ver, a revista de Educación ten que estar ao tanto do que acontece no día a día da educación en Galicia, pretende estar actualizada, pretende ser canle de reflexión ao redor dos problemas e situacións que vivimos no mundo do ensino e que afectan ao noso quefacer profesional. Hai que ter en conta que a realización dunha separata na revista, como foi este caso, rompe de algún xeito a dinámica da propia revista. Xa nos custa en sí sacar adiante 3 números monográficos ao ano, porque supón de maquetación, de custes, lembrando ademais que todo o traballo na revista é un traballo de xeito voluntario, pero, dada esta situación tan excepcional que vivimos, había que facer o esforzo por sacar adiante. Non somos unha máquina de produción, claro está, pero, insisto, puñemos cada un de nós un esforzo extra ante a necesidade que teñamos encima. Preparamos unha separata, como xa comentou a directora da revista, que ten en conta 3-4 principios fundamentais. Primeiro, queríamos responder á diversidade de escenarios da problemática. A xeito de exemplo, entendíamos, por exemplo, que o rural e o urbano non podían considerarse dentro do mesmo prisma de análise. Hai matices diferentes. Veremos posteriormente experiencias de xeito concreto neste ámbito. Queríamos unha visión tamén complementaria dentro da revista de Educación de outros monográficos que se poden estar resumindo en Galicia no panorama internacional sobre a influencia ou as derivacións do COVID-19 no ámbito universitario e noutros ámbitos. Pero botábamos en falta ou víamos necesaria unha reflexión en clave colectiva, aínda que con achegas individuais sobre o que supuxo o COVID no ámbito do ensino. Queríamos tamén unha visión poliédrica dentro do ámbito da educación, dentro do prisma social, dentro da economía. Seríamos tamén ilusos se separamos os discursos educativos dos outros que acabo de comentar anteriormente. Unha separata que hai que ter tamén moi en conta, que foi preparada e está se desenvolvendo, presentado en clave de incerteza. Pretendemos recoller reflexións derivadas da situación vivida, pero tamén queremos que as reflexións que aquí se amosen na tarde de hoxe tamén poden servirnos para estar preparados, entre aspas, sobre o que pode ser ou non pode ser o futuro. E despois, claro está, queríamos combinar achegas de análisis en clave tamén de experiencias que desenvolveu o propio profesorado en relación coa situación vivida. E algo tamén fundamental, que tamén supón un esforzo extra para a propia revista, esta separata está en aberto, pode ser consultada gratuitamente. E para facelo así, evidentemente, supuxo tamén un esforzo extra en canto a financiación, desenvolvemento, elaboración, etc. Que pretendemos recoller dun xeito así telegráfico, porque para iso están aquí gran parte dos membros que escribiron para a propia revista, pero hai outros que non poden estar, por razóns obvias de distancia e outras razóns. Pois tamén quero adiantar aquí algunhas cuestións. O monográfico que presentamos aquí a día de hoxe, un dos sentidos fundamentais polo que facemos e además estamos transmitindo, é que queremos animar a lectura do mesmo. Vale? Entón, hai alrededor de 8 achegas que máis ou menos recollen en síntesis os seguintes contidos. En primeiro lugar, queríamos reflexións xerais, tamén de tipo académico, pero práctico, sobre o que supuxo o COVID-19. E neste sentido, por poñer un exemplo, Felipe Rier, dende Francia, achéganos magníficas reflexións sobre a escola que pensamos. Neste sentido, estamos moi agradecidos ao profesor Antón Costa por as xestións realizadas para podermos ter, ou para poder ter o privilexio de ter ese texto aquí na revista e tamén a súa traducción. Como animaría, que preocupación recolle fundamentalmente este texto? E insisto que non pode estar aquí o autor con nós. Pois, por exemplo, algunhas reflexións sobre as que nos fai que pensar. A preocupación polo descontrol que pode existir da saída da crise e que nos fai esquecer o modo en como tamén entramos nela.
a preocupación de que o suxeito estea a consumir exclusivamente, por exemplo, información digital en lugar de compartir, por exemplo, saberes e aprendizaxes. Que pode haber de certo en decir que os países, por exemplo, se pregúntame que por este tema, non? Puxeron a saúde por diante ao mellor do crecemento da economía ou non, por exemplo, non? A necesidade de poñer en práctica pedagogías cooperativas e institucionais. Que dicir acerca da cultura tecnocrática, a cultura do resultado, que ao mellor tamén estivo imperando dun xeito magistral en moitos contextos sanidades durante este período. Facer escola non é programar, Philippe Merrier, non é programar igualdade de oportunidades, senón que é loitar pola igualdade do dereito á educación. Non haberá un mundo de despois diferente do que había antes se a escola non ten máis protagonismo. En fin, que son algunhas das reflexións que nos achega este autor e que queira afondar delas, por favor, non deixe de ler o seu texto e outros. Pero outra das achegas que aparecen recollidas na propia monografía é o propio equipo de traballo de Nova Escola Galega pois preparou un texto, o mundo da escola distanciada, e o que fixemos aí foi facer unha recollida sobre os efectos do coronavirus no marco dos diferentes contextos educativos, do alumnado, nos centros educativos, nas familias, o papel da administración, etc. E aí o que fixemos foi recoller o sentir de varias voces dos colectivos mencionados e intentar recoller un pouco unha síntese de preocupacións que entendemos que do xeito consensuado son compartidas e que probablemente unha boa parte da poboación do mundo do ensino pois comparte. Creo que delas penso que dá pistas do que foi e tamén de cuestións que hasta comprenderá será necesario atender de xeito inmediato. Queríamos tamén falar da posible discriminación da mocidade, da finda digital e social. David Fernández está aquí con nós, falaremos posteriormente dese tema. Queríamos tamén ter algún dato, algunha información, tipo cuantitativo e tamén cualitativo, non? Cigansino, presente con Suso Vermelho, levou a cabo unha enquisa de milleiros de docentes. Ele será mellor que ninguén que poida contarnos o que aquí foi recollido. Está aquí tamén hoxe con nós. E que fixo tamén o profesorado na escola? Como reaccionou? Como se adaptou a esta circunstancia imprevista? Que tipo de materiais didácticos producimos? Bueno, está aquí con nós Pilar Ponte, Aulas Galegas é un exemplo magistral que usou esa capacidade de resposta. Ese día que comentábamos ao comezo de cooperación do profesorado. E Pilar achegarános a esta gran proposta. Igualmente, acompáñanos aquí Fanny Pena Bascoi, membro do Grupo Cabila de Nova Escola Galega, e ela explicarános tamén a revisión que se fixo do Grupo de Traballo de Nova Escola Galega de Cabila sobre diferentes tamén achegas que se foron desenvolvendo en Galicia para atender esta situación. Como xa adiantei, non podía faltar as achegas sobre as implicacións do COVID para o rural. Entón aquí, Iván García vai comentar unha iniciativa que situada neste concello, e Paco Veiga as súas reflexións como veciño da aldea de Obra da provincia de Lugo. Eles dous nos achegarán máis individualmente a estas reflexións. E preguntámonos tamén dentro da Revista Galega de Educación, no momento de concebir esta separata, e as facultades de Ciencias de Educación que fixeron ou están facendo no medio do COVID-19. Bueno, pois aquí, ademais evidentemente de toda a situación que pudésemos ou estamos seguindo pola rede de adaptación, do propio desenvolvemento das materias, adaptacións metodolóxicas, uso da tecnoloxía, etc. Pero hai fermosísimas iniciativas que se están facendo desde as facultades de traballo de contigo en relación co COVID-19, adaptacións entre profesorado, dinámicas de traballo cooperativo, co alumnado, etc. Bueno, pues Javier Rico achegarános aquí unha magnífica experiencia neste sentido. Evidentemente somos conscientes de que hai outras e as universidades galegas así o estiveron facendo con diferentes iniciativas. Igualmente, destacar moitísimo, non poden estar aquí hoxe con nós, pero animamos, por favor, a lectura, porque as bibliotecas escolares tamén fixeron un esforzo enorme, e neste sentido María Pousa e Cristina Novoa mostranos as posibilidades e o xeito en como se reinventaron as bibliotecas neste período. E tamén amosa o potencial real que tiveron as bibliotecas neste período vivido, e que seguimos vivindo. Evidentemente, xa o seu potencial xa era enorme, non? Como dixemos tamén, a economía é clave para entender a situación nestes momentos, non? Que é mellor que o profesor Gonzalo Rodríguez da Facultade de Económicas para chegarnos a súa reflexión sobre este tema. Unha persoa co pé na academia
pero tamén na realidade e na vida social. Ele nos contará sobre a importancia da análise de economía neste tema. Por suposto tamén, e xa estou rematando, interesábanos coñecer, e foi soado o que estaba acontecendo noutros países, e nun xeito especial tamén en Portugal, e aquí a achega titulada Políticas Educativas en tempos do COVID en Portugal. As profesoras Ana Rita Ferreira e Daniela González desde Portugal nos fixeron a súa achega onde podemos analizar moitas das decisións acertadas que se tiveron no país veciño. Cuestións tales como, por exemplo, como se anticiparon con medidas extraordinarias, como se proveu ao profesorado de ferramentas con suxerencias tamén metodolóxicas e de contido, como se intentou afortalar as equipas interdisciplinares para traballar a cuestión da educación inclusiva, como se puido tamén traballar a cuestión para atender a desigualdade social e as diferentes medidas que se desenvolveron. Bueno, estas, entre outras cuestións, pois podránse ver no artigo de Ana Rita e de Daniela en relación coa realidade vivida no contexto portugués. E xa para rematar, tamén fixemos unha reflexión dentro dos estudios da historia da educación. E neste sentido, un profesor da relevancia da Agustín Escolano, profesor de referencia responsable do Centro Internacional da Cultura Escolar de Irlanda del Duero en Soria, pois realizanos unhas achegas moi interesantes dende a nosa perspectiva e que pon de relevo a necesidade de repensar o ensino no contexto vivido. Ideas para animar que ele nos pon sobre a mesa para animar a lectura do seu texto. Ele pon de relevo, por poñer un exemplo, a primeira vez en máis dun século onde todos os cidadáns de países industrializados deixaron de ir á escola. Pero, e que supón isto? Aí nos conta. Fálanos, por exemplo, do transfer do modelo de escola convencional ao modelo online. Pregúntase, por exemplo, que permaneceu ou permanece do pasado nesta escola de urxencia, por exemplo. Fálanos tamén das consecuencias que estivemos vendo neste período de confinamento, da rigidez das disciplinas, das dificultades, por exemplo, para avaliar por competencias, da inercia da cultura escolar, da fenda digital e, sobre todo, ele remata o seu texto reivindicando o valor da escola como axencia pública que vai máis alá dos dispositivos de aprendizaxe. Este é un pouco un adianto, sobre todo para que nos tamén escoitando por streaming, dos contidos do monográfico. Obviamente, non quixen nada máis que estenderme un pouco naqueles textos das persoas que non poden estar aquí presentes. Moitísimas gracias e, por favor, quedades todos e todas convidadas á lectura, pero dun xeito máis linda que a interveñen os compañeros e compañeras que van a posteriormente. O alcalde por recibirnos. Quería, en primeiro lugar, darle as grazas á Nova Escola Galega, primeiro por ter esta iniciativa tan interesante de recoller todo o que nos está pasando, o que estamos vivindo na educación. En segundo lugar, dar as grazas por contar con aulas galegas para formar parte do número. É un privilexio para calquera iniciativa educativa aparecer nas páxinas da revista Nova Escola Galega. Eu venho aquí en representación dun colectivo bastante amplo de profesorado que se puxo a traballar voluntariamente sin ningún tipo de recibir nada a cambio máis que a satisfacción persoal para quitar recursos para os rapaces, as familias e o profesorado tamén. Vou moi brevemente comentarnos como naceu, porque moitas veces as iniciativas nacen das necesidades individuais, das necesidades pequenas. En este caso foi así. O venres, o primeiro día que os rapaces quedaron na casa, a mí chamou a miña cuñada, que tiña dos sobrinhos meus na casa, e dixo, mira, que podo facer con eles? Que tes? A raíz disso, digo, bueno, pues isto que lle pasa a miña cuñada, pues vai estar pasando a moitas persoas nas súas casas. Eu, bueno, pues son unha persoa que son blogueira, me muevo bastante polas redes, e o que o primeiro que se me ocorreu foi decir, bueno, pues vou chamar a aquelas amigas e amigos que sei que están na miña onda, que se moven bastante ben, que teñen blogs e esas cousas, coa intención de montar un blog pequeno, unha cousiña caseira, para colaborar, é dicir, para quitar
e que colaborar en galego, ademais, porque se algo ten aulas galegas é que é unha plataforma de dinamización lingüística do galego, non? A sorpresa foi a repercusión que tivo, é dicir, como respondeu o profesorado. O noso objetivo inicial foi, cos primeiros profesores que nos juntamos, o lunes era o primeiro día que quedaban, era o día 20 de marzo, era o primeiro día que os rapaces e as rapazas ian quedar na casa, entón nos puxémonos como objetivo que o día 20 estivese aulas galegas na rede. E foi unha fin de semana vertixinosa, porque claro, realmente montámonos 72 horas, partimos de cero e o lunes estábamos con máis de 10 materias, con recursos, o lunes pola mañá colgados. Enfocámonos a recursos autónomos que tanto as familias como os rapaces pudesen usar autónomamente, sen necesidade de depender dos profesores, e algo que me gustaría que tamén quedase moi claro é que Aulas Galegas nunca naceu como unha iniciativa para sustituir o traballo de ninguna administración educativa, de ningún instituto, de ningún cole. É dicir, nós nacemos desde o principio para sumar recursos e fundamentalmente recursos cos que a xente se pudese autoxestionar, que fosen, sobre todo, divulgativos, entretidos, máis que estrictamente académicos. A raíz destes comezos así tan vertiginosos, a realidade foi que tanto as redes como profesorado e os medios de comunicación nos recibiron moi ben, sorprendentemente ben. Entón, houve moito profesorado que se sentiu identificado coa iniciativa e chegamos a recibir máis de 500, puxemos un formulario na web para o profesorado que quixese colaborar e chegamos a recibir máis de 500 formularios, é dicir, de profesoras e profesores, non só profesoras e profesores, pero fundamentalmente que estaban dispostos ou que amosaban a súa predisposición a colaborar no portal. A raíz diso, comezamos a montar seccións. Inicialmente temos unha estrutura académica, é dicir, os materiais podes acceder ou ben buscando por materia ou ben buscando por idade. Neste momento cubrimos desde infantil ata segundo de bacharelato e temos algúns recursos para FP, moi pouquiños, sobre todo relacionados con FOL, pero algo hai. Algo co que non contábamos, e que digamos que non estaba inicialmente na idea dos recursos, foi o que despois se deu en chamar unha sección que temos que se chama Para todas e todos. Unha macrosección que arranque 6 seccións de contidos dirixidos para toda a sociedade, que foron xurdindo precisamente polas necesidades. Eu, neste caso, sempre me gusta salientar a sección Estamos cos maiores, porque é unha sección que naceu dun grupo xerontolóxico que decían, hai moitísimas, as persoas cos maiores coas que nos traballamos tiveron que ir para as súas casas. Nos quedamos nos centros e agora vai haber xente que normalmente non está habituada ou preparada a tratar con eles e son moitas as necesidades que xorden. Dende o principio nos pareceu unha idea maravillosa e das seccións que máis repercusión ten e que máis visitas ten, e non só, curiosamente, por persoas implicadas ou que teñan persoas maiores, senón porque moitos gusta nos contidos que ali se publican. Aí temos tamén unha sección de lecturas compartidas, que recolle todo o que ten que ver coa cultura. Temos tamén unha sección con outras olladas, que recolle todo o que ten que ver coa diversidade, tanto diversidade desde o punto de vista educativo como diversidade social. É dicir, que ao redor dunha necesidade moi básica, como vos dicía ao principio, foron xurdindo, por un lado, todos esos aspectos estrictamente máis relacionados co mundo educativo, pero tamén moita outra xente que quiso colaborar en algo que vía como unha plataforma que era de axuda educativa, pero tamén de axuda social.
A mí gustaría decir que eu, neste momento, estou aquí representando a todas esas persoas que traballaron moi duro, porque cando isto comezou, a nosa intención dixemos, bueno, mentres dura o confinamento. E agora, cando nos reunimos en xuño, dixemos, e agora que? Porque o confinamento, é dicir, que pasa aquí con isto? Bueno, pronto imos reunir en setembro a ver como continuamos. Aí parece que hai unha vontade unánime de continuar, de aproveitar outras cousas, porque tamén se valora moi ben a ferramenta de dinamización lingüística que supón ter unha plataforma que quite materiais de todas as materias en lingua galega. Quería salientar o duro que foi para o profesorado que forma parte das aulas galegas. Mirade, aulas galegas movémonos a través con grupos de Telegram, con grupos de WhatsApp. En algún momento, en 3 meses, tiñamos máis de 1000 recursos educativos publicados. 1000 recursos educativos con corrección lingüística, é dicir, que se pode considerar que teñen unha calidade contrastada. E iso leva moito traballo detrás, igual que cando decía antes, que é bonito mirar a revista, pero aí hai moito traballo detrás, hai moita maquetación, moita corrección, que non é só o mérito que levan os autores e as autoras. Pois no caso de aulas galegas tamén, é dicir, hai un traballo de cada materia está asociada a un grupo de traballo que selecciona, que crea, que corrixe, que busca imaxes, e todo iso foi un traballo paralelo ao noso traballo habitual. Teño que dicir tamén que hai algúns estudantes, hai profesorado que está no paro, sustitutos, interinos, xente da pública, xente da privada. É dicir, é unha plataforma que uniu a moita xente con, ademais, un ambiente moi bo. Cando estás de traballar no mundo real e de súpeto comezas con unha iniciativa así nestes tempos de medos tamén, é moi agradable a nivel personal sentirte que pertences a un colectivo onde todo é positivo, é dicir, onde todo o mundo está traballando a favor de outra. Iso é moi de agradecer. Agora ven o verán, o primeiro curso parece ser que vai ser moi duro, tanto polas circunstancias sanitarias como pola situación laboral, probablemente. De principio, aulas galegas vai continuar aí, convidar a toda a xente que nos escoite, e nos vexa e a vos, a visitar aulas galegas e a sumarvos, se queredes, o colectivo de persoas que creamos as aulas galegas. Espero non ter pasado moi ben. Moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas. Eu son Estefanía Pena, veño representando o Grupo Cavila de Nova Escola Galega. O Grupo Cavila é un grupo centrado na análise de materiais curriculares e, como non, considerábamos imprescindible facer a nosa achega o panorama dos recursos educativos durante a pandemia producido polo COVID-19. Estamos todos de acordo en que esta situación sen precedentes convertiu a rede nunha ferramenta de uso para docentes e tamén para as familias, e que atoparon nela a posibilidade de compatibilizar e tamén de ampliar a oferta xa realizada polos docentes, como ben comentaba Pilar, que a través das canles oficiais da Consellería foron ofertando o seu alumnado. O propósito de Cavila non foi outro que o de crear un campo de recursos na búsqueda de materiais didáctico-curriculares cos que fornecer a eses profesionais dos que falaba, tamén as familias, estudantes e homólogo, etc. Aquí hoxe presentamos unha escolma de algúns materiais que podedes atopar na revista que foron desenvolvidos coa finalidade de contribuir e completar a relación de recursos xa iniciada por Nova Escola Galega. Para esta búsqueda destes materiais didácticos empregamos principalmente a web de Google, pero tamén intentamos recoller unha primeira selección de materiais a través das chegas de profesorado atopadas nas webs dos centros docentes, a través de YouTube, de Facebook e outros espacios para partillar na propia rede. Os criterios que tiñamos para a búsqueda de materiais foron, primeiro, que fosen recursos en lingua galega, despois que fosen recursos tamén de elaboración propia,
que a súa creación fose específica para usar no tempo de confinamento e tamén que dera atención a varias etapas do sistema educativo. Para clasificar eses recursos, despois de facer esa primeira selección, tivemos en conta todos estes aspectos antes mencionados e para ir seleccionando fomos facendo unha pequena criba onde íbamos poñendo o título do recurso, a ligazón web na que podíamos atopar ese recurso e unha pequena descripción do material que podemos atopar nesa ligazón. E a partir de aí, desta gran búsqueda, elaboramos 4 grandes grupos ou bloques que poderíamos clasificar dos seguintes xeitos. Un primeiro bloque, que serían recursos didácticos e académicos, un segundo bloque de webs de repositorio, un terceiro bloque de ferramentas e outro cuarto e último bloque de outras iniciativas. Que podemos atopar en cada un destes bloques? Bueno, nos recursos didácticos e académicos atopamos principalmente materiais en PDF e audiovisuais, contos, especialmente para a etapa de educación infantil e educación primaria, incluso moitos deles explicaban ao alumnado que era o coronavirus, a situación que estábamos a vivir, a través de contos adaptados á súa idade, e tamén explicando un pouquinho a situación de pandemia, de COVID e demais. Outros materiais que servían como recursos didácticos para completar un pouquinho ou facilitar o traballo realizado xa polos docentes en diferentes ámbitos, nas matemáticas, filosofía, ciencias naturais, etc. Nun segundo bloque, as webs de repositorio teñen materiais moi diversos que pode ser de diferente utilidade, non só para o profesorado, senón tamén para as familias e tamén para o propio alumnado. Aí podemos encontrar casos que recollen bancos de recursos dun amplio espectro e susceptibles de poder empregarse en diferentes materias e temáticas relacionadas directa ou indirectamente co coronavirus. Un terceiro grupo sería o que denominamos ferramentas, e nela atopamos ferramentas proporcionadas polas propias institucións públicas, como pode ser Avalar, Cisco Webex, Agueiro, etc., que tiveron un gran protagonismo no período de confinamento na dinamización da actividade propiamente docente. E logo un cuarto bloque que sería outras iniciativas na que incluímos propostas achegadas polos concellos, asociacións, empresas e persoas particulares que colaboraron a través da rede compartindo recursos e experiencias para axudarnos a levar mellor todo o tempo de confinamento. Destacar tamén que desta pescuda que fixemos de materiais temos tamén un par de materiais elaborados por membros do propio grupo de Cabila, como é o campamento virtual de Palas de Rei, outro do Día do Traballador, tamén destacar o portal Aulas Galegas e a súa magnífica recepción e a creación de materiais por parte do alumnado tamén de grau da educación infantil da Universidade de Santiago de Compostela, así como de moitos docentes a título personal que foron facilitando materiais na rede. E seguimos traballando, como comentaba tamén Pilar Ponte, en seguir recalando e seguir aumentando ese banco de materiais didácticos porque pensamos que pode ser de moita axuda para os docentes e familias, sabendo que pode volver a darse esta situación de volver a estar confinados e que ademais supón unha chega e un enriquecemento para a función docente e tamén das familias. Moitas gracias. Boa tarde. En primer lugar, dar grazas a posibilidade de participar tanto neste monográfico a Revista Galega da Educación como de poder estar aquí hoxe, en especial a Suso, polo feito de convidarnos a participar. E, bueno, eu quería falar un poquinho da nosa aportación a este monográfico. No momento no que se declarou todo isto do estado de alarma e esta situación excepcional que vivimos, nós estábamos nese momento facendo seguimentos longitudinais como alumnado do sistema de protección, que quero recordar, e sempre que teño ocasión pública así o fago, que non son máis que víctimas dunha situación social e, por tanto, son alumnado con unha situación de especial vulnerabilidade. Unha situación de especial vulnerabilidade que está dentro, o máis vulnerable dentro dese 30% do alumnado galego que está en situación de risco de exclusión social. Ben, nós estábamos facendo eses seguimentos e nese momento detectamos que todo aquilo que íbamos observando ou que o alumnado nos viña narrando, relatando nas diferentes entrevistas que viñamos mantendo, pois a acción escolar quedaba exposta aos ollos das equipas do sistema de protección
que eran quen, digamos, de alguma maneira lidiaban, ou daqueles educadores e educadoras que estaban acompañando estes rapaces ou rapazas, lidiaban neste sentido coa necesidade de dar resposta a ese alumnado que nese momento quedaba, digamos, como dicía Suso na presentación, pois no medio desta brecha digital, moitas veces incluso con dificultades ou coa imposibilidade de manter contacto co profesorado de referencia. Entonces, neste sentido, gostaríame destacar que nese momento observamos como as dificultades que xa son propias ou que xa vivencian habitualmente o colectivo, que quero unha vez máis recalcar que son invisibles a nivel estatístico para a administración, é dicir, a día de hoxe ainda seguimos sin ter datos oficiais de cal é a situación de exclusión escolar dun alumnado que todos e todas as que investigamos e traballamos neste campo sabemos que está nunhas marxes de exclusión escolar moi amplas. De feito, os datos que teñen diferentes entidades nos falan de que anda nunha horquilla entre o 75 e o 80% de alumnado que non chega a superar a educación secundaria obrigatoria, por tanto, o número xa por si alarmante. Pois observábamos que esas dificultades que tanto as entidades como as diferentes investigacións que se teñen feito pois viñen todo de manifesto se acabar. Entón, o que fixemos foi coller unha mostra con eses seguimentos. Ao mesmo tempo tamén convidamos a participar a educadores e educadoras que estaban facendo acompañamento socioeducativo tanto en recursos residenciais como no que nós chamamos medio aberto, é dicir, rapaces e rapazas que están nas súas casas, nos seus domicilios, e como é que iba evolucionando todo este momento nas súas vidas. A primeira conclusión a que chegamos é que as desigualdades das que iban sendo víctimas pois se incrementaron notablemente. E é curioso, é dicir, se incrementaron notablemente especialmente naqueles que estaban nas súas casas, é dicir, os que estaban nos recursos residenciais, as equipas educativas como que actuaban como un amortiguador, non tiñan tampouco dificultades de conexión, é dicir, xa que contaban con medios técnicos para poder interactuar co profesorado, pero claro, que estaban na súa casa dependían dunha sorte, dependendo en onde estaban, en que concello estaban, en que centro educativo lle tocaba, e a seguinte conclusión a que chegamos é que había unha ausencia absoluta da administración, é dicir, no cal recaía todo o peso no corpo docente, é dicir, entonces, por tanto, segundo, a implicación variada que nos atopamos, aínda que na maioría dos casos hai que decir que o corpo docente se implicaba e trataba de buscar solucións e dar resposta, pois dependía da sorte de que centro educativo con que docente se tocaran para obter unha resposta ou outra á situación a cal estábamos vivindo. Por outro lado, tamén nos serviu para ir observando como se vivenciaba a colaboración cas equipas educativas. Cando falo de equipas educativas, falo cas equipas que acompañan estas rapazas e rapazas. E o que observamos é que esas equipas educativas aqueles centros educativos, aquelas escolas que sí que tiñan máis costume de traballar con aquelas equipas educativas, pois como que foi todo máis fácil, como que foi todo máis doado. Sin embargo, naquelas escolas máis pechadas, que non estaban tan predispostas os corpos diferentes docentes a colaborar con esas equipas, pois o traballo facíase moi difícil. E incluso chegamos a detectar situacións nas cales directamente en semanas non se conectaba, non se contactaba con rapaces, se asignaba tarefas educativas ás cales non se lle daba seguimento e, por tanto, a situación que había os rapaces pois era un pouco, digamos, de estar da man, chamábamos aos educadores que estaban encima do caso e era un pouco que tiñen que mediar. Pero, vamos a reflexión, é dicir, que pasa con aquele alumnado de dificultade social que non estaban educadoras ou educadores traballando con esos rapaces e esas rapazas? Por tanto, unha das conclusións que nos levou, e creo que hai que dicirlo alto e claro, é que non vai haber, nin en Galiza, nin en calquera outra parte do territorio español, unha escola equitativa mentre non haxe equipas socioeducativas nas escolas. E, por tanto, consideramos, unha das conclusións que chegamos, é que sin educación social non vai haber unha escola de calidade nin unha escola de excelencia. Os organismos internacionais nos falan de que unha escola de calidade é unha escola que está feita para todos e para todas, que dá contidos de calidade, pero que permita a todo ese alumnado acceder a esos contidos. Sin unha perspectiva social, e todos sabemos que na exclusión escolar
hai unha etioloxía multifactorial no cabo factor social, e isto está máis que evidenciado, e, por tanto, non vamos a decir nada novo, non vai a ser posible unha escola equitativa sin ser factor social. Por tanto, e isto non é unha reivindicación corporativa, creo que quede claro, sino que é unha necesidade que se incorporen unha vez xa educadoras e educadores ás escolas. E esta situación a pon en evidencia. Entón, basicamente foi esta a situación que acá nos atopamos e, no momento no que nos convidaron a participar neste monográfico, pois consideramos traer esta pequeniña aportación. Nada máis, moitas grazas. Boa tarde, moi boa e calurosa tarde a todas e a todos os que estades aquí e os que nos están vendo das súas casas. Moitísimas grazas, moi obrigado a Nova Escola Galega por permitir a participación do sindicato neste monográfico, un monográfico que entendemos que é absolutamente fundamental e necesario. Comentaba antes do comezo da charla, estaba falando antes de que tamén o propio sindicato vai presentar a principios do mes de setembro un monográfico con uns contidos diferentes, centrados nunha perspectiva máis sindical, máis laboral, pero como unha especie de repositorio de todo o que foi este tempo, porque nun momento como actual das redes sociais e da incidencia que teñen e que todo é moito máis líquido, moito máis superfluo, é fundamental que as cousas queden por escrito. Iso é fundamental. De aí o traballo deste monográfico entendemos que é moi positivo e tamén esperamos que para o recordo de todo isto que está acontecendo e o que nos dan por diante, que non sabemos exactamente como vai ser, pero queremos que de pouco, de boa e de pouco, pois tamén pretendemos facer ese traballo. Antes comentaba a Pilar da necesidade que en aulas galegas tiveron cando comezou toda esta situación da emerxencia sanitaria e do estado de alarma de dar unha resposta. E a nós como sindicato pasou exactamente o mesmo. Sabedes que todo isto comezou de maneira moi abrupta e desde a perspectiva laboral de maneira moi cómoda por a intención que tuvo a Consellería de que todo o profesorado, independentemente de que non houvese ningún tipo de actividade nos centros, se tivese que incorporar. Sabedes que houve unha resposta inmediata e sabedes tamén que desde a perspectiva nosa profesional, cada un de nós, desde a perspectiva sindical especialmente, o confinamento tivo tamén unhas repercusións moi importantes, porque a acción sindical morre, teóricamente, cando se nos confina nos nosos domicilios. E loitar contra ese confinamento era tamén desde a perspectiva da ciencia algo fundamental. E para eso entendíamos que tiñamos que ter máis información da que tiñamos, ou se preferides, tiñamos que ter unha demostración clara de cara á sociedade de que todas aquelas cousas que nos estaban chegando, que sabíamos delas por centros e centros de compañeros e compañeras que estaban pasando, moitos deles son problemas graves, porque non se podían conectar co seu alumnado, porque tiñan serios problemas, tanto eles personalmente, por falta de formación, por falta de conexión, e por esa fenda social, que non é ni máis ni menos, a fenda digital, non é máis que mostra, a fenda social, que estaban detectando ou comprobando de novo na situación de confinamento. De aí que unha das decisións que tivemos que adoptar foi precisamente a de facer unha macroenquisa dirixida a todo o profesorado do ensino público, pois precisamente para reforzar esa visión de conxunto que nos entendíamos que estaba acontecendo nesas aulas virtuais nas que se convertiran os salós das nosas casas. Bueno, a resposta foi fulgurante, foi masiva, foi moi rápida, causounos moitos problemas de xestión, evidentemente. Os datos nós non somos para nada expertos demoscópicos, somos profes como moitos dos que estamos aquí hoxe e, bueno, a tempo completo, a tempo parcial en labores sindicais. Pero, bueno, temos feito con, evidentemente, moito esforzo e en menos dunha semana tiñamos todos os datos traballados e o que nos encontramos foi evidentemente unha radiografía que debería terse en conta xa naquele momento para o final de curso, non foi tida en conta por parte da Consellería, pero tamén teria ser tida en conta para que vai ser os próximos confinamentos totais ou parciais que sen dúbida imos ter no curso escolar 2020 e 2021. A fotografía que nos ofreceu o informe, por intentar buscar unha imaxe, as imaxes son normalmente moito máis impactantes,
era un pouco a seguinte. Imaginémonos un centro educativo onde a mitad das aulas teñen unha participación moi reducida, moi pouquinho alumnado en cada clase, moi pouquinho, igual un 10, un 20%. E na outra mitad hai como máximo unha participación do 50% ou 60% alumnado. Imaginemos un centro educativo exactamente así, que entremos e vexamos nunha aula a un 10% do alumnado e na outra a un 60%, a un 70%. O que estábamos vendo evidentemente era unha realidade, a realidade dun profesorado que se había desbordado pola situación, un profesorado que afirmaba que tiña uns enormes problemas para poder conectar o seu alumnado e un profesorado que ademais facía, e recolle a intervención que acaba de facer Denise anteriormente, unha mención especial, digo, que tamén ese outro gran colectivo, moito máis, seguramente moito máis nomeado que o que ti comentabas, pero exactamente o preocupante que é o alumnado con necesidades educativas especiais ou con necesidades educativas de apoio específico. Ese foi o alumnado duplamente castigado durante o confinamento, porque nin tiñamos nós como docentes a preparación suficiente para poder dar resposta aos problemas do alumnado que non ten ese tipo de necesidades para canto máis ainda problema a ese outro tipo de alumnado. Vimos a un corpo docente que aseguraba ter grandes eigas técnicas, pero que sigue tendo. Digo que sigue tendo porque quen lera o protocolo da Consellería que se nos pretende aplicar para o curso que ven, dase por suposto que con un curso intensivo de 15 horas e con un par de pinceladas imos tirar para diante se produce un novo confinamento. E o que reproducía, e o que creo que o que dicía antes tamén Pilar con respecto ao traballo que eles fixeron, pois é unha realidade. Como docentes, unha parte importante do profesorado, é certo que as respostas non eran idénticas en secundaria que en primaria, as vivencias escolares non son o mesmo con motivos de infantil ou dos primeiros ciclos de primaria que as que pode haber con ciclos formativos de FP ou con bacharelato, pero sí que había unha especie de resposta moi uniforme ao respecto de que quen estaba formado non tiña, digamos, excesivo problema en interactuar, pero tiña o problema de que con quen tiña que interactuar non estaba. Había unha grave carencia do profesorado. E despois estaba a carencia do profesorado que non tiña capacidade técnica para facer frente a esa situación. Claro, se unimos todo iso, encontramos con un panorama terriblemente complexo, onde evidentemente o confinamento levou a unha perda importantísima dese, do que é ese proceso de ensino-aprendizaxe que quedou totalísimo. Todos, é moi probable que todos lembremos que durante os meses de maio, especialmente, os debates que houve tanto no Ministerio como na Consellería, debates públicos, declaracións, falábase da importancia da recuperación de todo aquilo que deixamos quedar neste trimestre. Agora dá a sensación que xa ninguén se acorda disso. Iso todo quedou relegado, porque se vemos de novo, cito o protocolo, porque eu creo que tanta importancia ten o pasado como o presente, se vemos o protocolo, dá a sensación de que o único importante é que ese labor que parece ser que se nos encomenda aos docentes, que é máis de conciliación laboral e familiar que de educadores en sí, porque efectivamente se a escola non dá resposta a un sistema laboral que para nada está pensado desde a perspectiva dos cuidados, evidentemente resíntese toda a sociedade. Entón, o objetivo fundamental da administración é que as escolas estén abertas, pero non porque defendan a presencialidade como unha esencia da educación, sino porque entenden que romper ese modelo laboral onde a conciliación é un estorbo, posiblemente será un enorme problema. De aí todas as medidas que se están presentando nestes momentos. O profesorado tivo que tirar os seus recursos propios. O profesorado usou os seus móviles, a súa conexión 4G, se vivía nunha zona sin conexión simplemente non puido traballar, usou os seus computadores, non tivo ningún tipo de aportación por parte da administración. Se ollamos, por exemplo, ao soporte de contidos materiais, etc., que se puderon fornecer para o profesorado, vemos que papéis como individuais, colectivos, pero sí a administración como que pudo ser todas as galegas ou outros que estiveron por aí, foron moito máis importantes que a propia administración. E máis, non hai máis que mirar cal é unha publicación da Consellería de Educación onde reproduce cales son os contidos e os materiais que se podían utilizar, e o que vemos é que de seu non había nada, exceptuando o que é fiscal, que evidentemente eles tampouco tiveron que facer nada que xa lles tiña feito.
Con iso demostranos que temos unha administración que vive de costas non á realidade, senón de costas á importancia que a educación debería ter. Abandonados por esa administración con unha sobrecarga de traballo brutal, que foi outra precisamente das conclusións do informe, onde había moito profesorado que o que dicía era que se rompera por completo o seu ritmo de traballo, había xente que se conectaba a calquera hora do día ou da noite co seu alumnado, porque que non tiñan outra alternativa. E desde fora tense criticado, unhas veces con razón, que quizáis fomos un pouco deslavazados, non? Deslavazados porque tamén nós mesmos igual saturábamos en exceso o noso alumnado con inxentes traballos que os desbordaban. E seguramente disso, seguramente, iso é un retrato tamén fiel dun problema de organización previa das equipas docentes. Pero como se poden organizar as equipas docentes cando xa o traballo de coordinación docente é algo que quedou totalmente relegado por esta administración? E eu creo que é moi importante traer aquí a colación un debate de ver cando, desde a perspectiva sindical, se ten defendido en numerosas ocasións que ten que haber unha reducción do noso relativo, recuperar aquilo que tiñamos, sempre viña acompañado da necesidade de que iso supuxera unha maior coordinación docente e un maior recurso de formación. E eu supoño que a quen tiñamos en fronte, que era a Consellería, estaría pensando para vos que queredes simplemente traballar nos horas, que foi o discurso que se vendeu cara fora. Non, oiga, non, nós o que non queremos é traballar nos horas. Nos queremos redistribuir o noso sistema de traballo, porque temos falado moitas veces de que a coordinación docente sempre foi unha eiva, especialmente nas etapas de educación secundaria, ao respecto do que era a educación primaria. E temos moitas veces falado do que é a secundarización da educación primaria, sobre todo cando se introducen as especialidades, porque xa vou ver tamén, pero vivi naquela época, en educación primaria. Ben, a realidade hoxe en día dos centros é que cando entras nun centro ves que a xente anda absolutamente toda, dun lado para outro, sen prácticamente un momento para pensar e repensar, como decía aquí o monográfico, a educación que estamos impartindo. Desde esa perspectiva, é lógico que saturaremos, que tivésemos saturado o noso alumnado durante este tempo, e iso é unha das eivas que temos que corregir si volvemos. A ausencia de formación, dificultades técnicas, 2/3 do alumnado con problemas de interconexión, un retrato moi preocupante, pero máis preocupante aínda se temos en conta que a volta de semana xa comenzaremos un novo curso con unhas condicións absolutamente temerarias e procedentes desde o noso punto de vista e que no que ten que ver, por centrarnos no confinamento da teledocencia, non fixeron absolutamente nada, non hai ningún tipo de medida no protocolo que realmente a día de hoxe, despois destes meses que transcorreron, poñan encima da mesa cales son as posibles solucións que se deben dar. O único é que se fala dunha aula virtual. Os primeiros comentarios que se non teñen chegado, seguro que compartiremos moitos, ostras, pero imos ter que facer uso da aula virtual que nos di a Consellería que temos que facer cando nós, por nosa conta, sin que ninguén da inspección e da administración nos dixese nada, xa nos buscamos a vida. É certo que con medios privados, Google Classroom, isto e o outro, pero que agora que temos montado todo, agora desfacemos todo para irnos a aula virtual. Bueno, isto é un exemplo máis de como, esa perspectiva, decía Pilar de aulas galegas, e desde moitos e moitas docentes que se organizaron nos propios centros, nos temos que buscar a vida como profesorado. Esa é a situación que creemos que retrataba este informe, e esa defensa da presencialidade que temos que facer, eu creo que, custe o que custe, ten que ser unha defensa da presencialidade con seguridade. E se hai que recurrir a teledocencia, non desde logo nunca nas condicións nas que pasaron. Muchísimas gracias. Sí, boa tarde a todas e a todas. E, bueno, antes de nada, moitas gracias ao Ministerio de Educación por convidarnos a formar parte deste monográfico. Tamén liga moito co que tivemos que facer de repensar, non? E pirar as materias que estamos dando, sobre todo poder aportar algo á sociedade. Eu recordo que me chamou o Suso, estaba xa o proxecto casi rematado, e dixe, mandame un audio de WhatsApp para mandarlo ao alumnado, que lle vai facer moita ilusión, non? Como así foi todo o proxecto que fixemos. Para un pouco contextualizar a iniciativa, surde da área de arte e expresión corporal e dentro do Departamento de Artes Aplicadas, está hoxe aquí tamén o compañero director Pepe Armas, pois sempre se procura trasladar todo o que se está facendo na facultade á sociedade, non? O aprendizaxe experiencial, para aprender facendo, sobre todo,
diseñen nas aulas da facultade que poden ter o seu traslado ás aulas de educación infantil, neste caso, trátase do grado infantil. Dicir que esta iniciativa non se vamos da casa, recursos lúdico-educativos para un confinamento de familia, que foi un título que nos levou días pensar, que tuvamos que discutimos un pouco de todo, e sobre todo porque a implicación de todo o alumnado do grado de educación infantil fixo que cada vez a exigencia fora maior. Non se quería cometer erros, quería que fora máis preciso posible, que tivera a maior chegada posible. Bueno, pues, para contextualizar a iniciativa, xurde dentro das materias, como do primeiro semestre, motricidade infantil, e outro do segundo semestre, didáctica da expresión e comunicación corporal, son dúas materias de terceiro do grado de educación infantil da Facultade de Ciencia e Educación da USC, pois xa se estaba desenvolvendo o proxecto da APS, de ese servicio, xa o terceiro ano que se desenvolve, e este ano pues, traballamos na man da Asociación Arcostilos de Teo e tamén do Centro Sociocultural de Larane, que forma parte da rede de centros socioculturais do Concello de Santiago, que tamén vamos as duas entidades temos que agradecerles porque presencialmente diseñamos esas sesións nas aulas da facultade para despois ir a eses dous centros e poder desenvolver as actividades con nenos e nenas desas duas entidades. Realmente é unha aprendizaxe experiencial e o confinamento fixo que a veces quizás o problema é non definir a necesidade. Entón, neste caso, viuse clara a necesidade e a implicación do alumnado e a motivación pois, subiu enormemente, e iso fixo pois, o que realmente surgir un produto moi traballado, un traballo cooperativo entre 44 alumnas e alumnos da materia de arte de expresión corporal do segundo semestre, é que, si ben inicialmente este proxecto de APS se circunscribía ao alumnado da facultade e a eses 20 nenos e nenas destas duas asociacións, o proxecto Non xogamos na casa, que agora explico un poquinho máis en detalle, que ven a ser un canal de YouTube con recursos, supuxo que tivera máis de 15.000 visualizacións, con o cual, exponencialmente, a chegada dese proxecto, como outros que se reflexan neste monográfico, concretamente, Aulas Galegas, que realmente foi un impulso grande, en principio foi un boom de como se pode traballar en equipo, de forma cooperativa, todo o mundo 100%, e conseguir xerar recursos que axuden ás familias e ao alumnado a continuar, a ter un horizonte tanto a nivel educativo como a nivel de formación integral no núcleo familiar, coido que o alumnado da facultade viu que realmente estaba facendo un produto interesante, sobre todo estaba visibilizando cal podía ser o seu futuro, que a veces se paran o que é estudiar nas facultades con salir a facultade cando se graduou e empezar a dar clase, é importante que desde o principio xa se estén desenvolvendo este tipo de iniciativas. Como digo, hai que contextualizar dentro dun programa APS que xa empezou no primeiro semestre do curso, que se desenvolvía presencialmente na facultade, despois nesas duas asociacións, e que chegado o momento, o 12 de marzo, cando se decreta en Galicia a emerxencia sanitaria, posteriormente o estado de alarma, pois o alumnado nos continuamos con as nosas clases de forma virtual, a través das clases positivas que desenvolvíamos cada xoves, e o primeiro xoves, despois dese 12 de marzo, xa estábamos pensando como repensar a materia, pero sobre todo como poder continuar facendo o que nos estábamos facendo, realmente era interesante. Entón, a partir de aí discutimos o que facemos algún vídeo, pasamos por WhatsApp, facemos un canal, en que plataforma. Entón, todo o mundo se veía que se estaba vindo arriba e realmente hai un interés por parte do alumnado de facer isto. Depois, continuar insistindo nesa aprendizaxe experiencial. Non tiene que ser algo que o profesor da materia lle dixera ao alumnado que tiña que fazer, non tiene que ser algo que chegamos a un acordo entre todos, que tuvera un horizonte e, sobre todo, tuvera unha aplicación práctica. Que realmente iso fora útil, ese era un dos objetivos. Hai unha necesidade, nenos e nenas están nas súas casas, teñen acceso máis ou menos a algunos recursos, hai nenos que ni sequera van a ter acceso aos recursos que están na nube, como podemos xerar esos recursos para realmente chegar a esa sociedade. Quero insistir tamén en que eran contidos, motricidade infantil, movimento, didáctica da expresión e comunicación corporal, expresión corporal, comunicación verbal e non verbal, que o estar na casa, que os nenos que por sí se moven, necesitan movimento, necesitan interactuar con outros nenos, con outras nenas, estaban en núcleos moi reducidos, estaban nas súas familias, non podían sair da casa, moitas veces fillos únicos, fillas únicas, e había que ver a maneira de como que se seguían movendo. Feito, a falta de movimento do confinamento tamén xerou outras consecuencias, non? Entón, plantexouse, vamos a seguir traballando en materia, vamos a seguir traballando os contidos da materia, estaba previsto, pero a metodoloxía de traballo ten que ter unha finalidade e debe adaptarse ao novo contexto, o contexto de confinamento. Entón,
si ben estamos pensando en nenos e nenas de 3 a 6 anos, no ciclo de educación infantil, temos que pensar nas súas familias, porque igual os nenos por si solos non poden facer actividades. Entón, adaptarnos os contidos, adaptarnos os destinatarios da materia, buscamos facer vídeos cortos, 3, 5, 6 minutos, cunha mesma estructura para que todo o mundo visualizara que un vídeo e outro entra dentro do mesmo contexto, e depois que tiña que participar todo o mundo. Inicialmente de forma voluntaria, pero todo o mundo se apuntou a proposta e todo o mundo participou. Ao final, unha plataforma no canal de YouTube, nos xogamos na casa, que está operativa ainda, 41 vídeos con contidos da materia, moi relacionados donde o xogo era o fio conductor, ritmo, baile, comunicación verbal, non verbal, mímica, traballo gestual, postura corporal, etc. E con materiais que pudera conter na casa, que ni siquiera tuvera que ir ao supermercado. Entón, nese sentido, xerouse ese tipo de recursos. Desde o día 26, que empezamos a traballar, 26 de marzo, no proxecto, o mes seguinte xa estaba o canal de YouTube operativo, os 41 vídeos, é dicir, o alumnado se volcou coa iniciativa, traballou moitísimas horas, cada grupo, unha materia optativa, ten unha hora de traballo expositivo, clase na aula, outra hora e media no gimnasio, preparando actividades. Serían semanalmente 2 horas e media cada grupo. Multiplicouse por 5 ou por... Por qué? Porque había unha necesidade, había ganas de responder de forma rápida, había interés e veían que o que facían tiña resultado, que tiña utilidade. Esos primeiros vídeos empezaron a probarlos cas familias, pasaron por WhatsApp, os primos, os amigos, despois multiplicando, chegou aos profesores e profesoras, mestres e mestres que estaban que tutorizaban este alumnado moi práctico, entón o efecto foi multiplicador. Por lo cual, o feedback que recibía ese alumnado do grado foi directo, foi moi positivo e iso contaxiouse entre todo o grupo. Por lo cual, realmente, entendemos que a iniciativa que tuvo un resultado moi positivo, tanto para o propio grupo de alumnos e alumnas, como a xente que lle chegou esta actividade. Sobre todo, conseguiuse tamén dar continuidade ao compromiso. Teníamos un compromiso con Arcos Tilos e co Centro de Cultura de Baraño, que o confinamento en principio se acabaría, non podíamos ir ali a fazer actividades, e conseguimos xerar recursos, que os primeiros, lógicamente, en ter ese acceso a eses bancos de recursos foron esas dos entidades, por lo cual a implicación do alumnado e ver que o compromiso adquirido se pode conseguir dar continuidade, en que sea de forma diferente, pois realmente o aprendizaxe, dito por os propios alumnado a través das respostas á enquisa final da materia, entendemos que foi positivo e a aprendizaxe foi realmente significativa. Entón, tamén nos sirva a nós, como profesores destas materias, para pensar, non fai falta que teñamos un confinamento para facer este tipo de iniciativas. Non ten por ser todo presencial, o movimento é moi importante que sea presencial, ten que haber interacción para os profesionais da actividade física, da educación física, non ter clases presenciais, non ter contacto directo, é un problema, pero que sea un problema non quere dicir que non se pode facer nada. En función das condicións, das situacións, tenemos que adaptarnos, pero vamos a intentar fomentar que haxa esa interacción de forma segura. Como decía Suso, é o primordial, porque a actividade ten que ser segura e, por tanto, temos que ter os medios e as condicións para poder desenvolverlo, pero nos vamos a pelexar lógicamente porque haxa esa interacción. E isto un pouco, felicitar ao alumnado, foi unha experiencia, para eles foi fantástica, para mí foi espectacular, aprendimos mutuamente, ver a motivación e cada día traían ideas que me escribían por WhatsApp, tínhamos un grupo de WhatsApp, pois nos reuníamos cada xoves virtualmente a través do Microsoft Teams, a aplicación da USC, e despois que cada día recibimos moitos WhatsApps, despois tamén pedironlle a varias orquestas que promoveran os vídeos, tivemos vídeos apoiando os de varios humoristas, cantantes, etc. O sea, realmente xerouse unha dinámica que respetando e, sobre todo, buscando o objetivo educativo, a finalidade que se pretendía, realmente temos componentes transversais e complementarios moi Gracias, moitas gracias a Revista de Educación e a Suso en particular por o convite para participar, porque foi como se a un neno lle dicen que eles vais a xogar e dices, claro, encantado. E por que quería xogar? Porque había un dos elementos, a reflexión que plantexaba Suso, era sobre como o COVID influiu na economía, no modo en que vivíamos. E para mí había un elemento que era particularmente chocante
respecto a relación entre a economía e a vida, e era que se planteaban como algo contradictorio. Entonces, a elección era la bolsa ou la vida. E entonces a miña cuestión era como é posible que podamos darlle carta de natureza a esa dicotomía entre a economía e a vida? Como podemos concebir que iso pode estar separado? Como podemos argumentar isto en público sin ruborizarnos? Como podemos chegar a tal nivel de atrevimento? Como podemos plantear isto sin cuestionamento? Entonces, esta era a cuestión que a mí me preocupaba. O obxecto común da economía é proporcionar o sustento. E hai un momento en que nos perdimos, hai un momento en que nos fumos, hai un momento en que nos desviamos das cuestións fundamentales. A mellor tamén porque estamos na docencia e en outros ámbitos estamos pendientes de o último que sale, el actualizarnos, el chegar a última novedade, e acabamos perdendo de vista as cuestións fundamentais que, ao fin e ao cabo, son as últimas que importan. De vello, a mí me parece que perdemos de vista as cuestións fundamentais, como, por exemplo, a definición de economía, e empezaba a ter a sensación de que cando tratamos estas cuestións de definicións e estas cuestións de conceptos, as tratamos como un acto administrativo, como un acto rutinario, e non nos paramos no que significan de enseñar a ver, de, no noso caso, fixar a primeira ollada na economía, ese primer prisma co que temos que interpretar a realidade, e en esa realidade non cabe a posibilidade de que a economía e a vida estén separadas baixo ningún concepto. A economía é o que ten que permitir o desenvolvemento da vida das sociedades humanas. E se non é así, non sirve, e non ten ningún sentido discutir este tipo de aspectos. Se non somos capaces de fixar esa utilidade, a economía non sirve para nada e o que estamos facendo tampouco sirve para nada. Non creo que o que eu escribín o vaya a resolver, son unha especie de exorcismo para propoñer, repensar como ensinamos a ver a economía, como ensinamos a ver a sociedade, como ensinamos estes conceptos, como utilizamos, o mellor por comodidade, a definición máis famosa de economía, esta de Robbins, de ciencia, que se encarga de asignar recursos escasos a fines alternativos, que é unha definición de unha técnica, non é unha definición de unha ciencia, é de un mecanismo sin principios, sin fins e sin objetivos, e, por tanto, que pode dar lugar a estas interpretacións sociopáticas, como é a que fai Boris Johnson en un relato que facemos no texto e que non desvelo para non facer spoiler, e que a xente lea este texto. E había unha oportunidade que era interesante e que me apetecía recuperar e empezar a reflexión con ela, porque se cumplen case 100 anos da famosa conferencia de Keynes na residencia de estudiantes de Madrid, no ano 1930, cando escribiu un ensayo, que recomendo ler porque é un ensayo fantástico, moi bonito, que se titula Sobre as posibilidades económicas dos nosos netos. Nós somos os netos de Keynes, e entón era unha oportunidade para pensar onde estamos os netos de Keynes e onde quedamos respecto ao que Keynes soñaba e ao que Keynes pensaba. Entón había dous elementos de interés, ou tres elementos, se queredes, de interés aí. Decía recuperar eso, precisamente porque foi na residencia de estudiantes e precisamente porque foi en unha desas experiencias que en algún momento estuve a punto de facer que este fora un país civilizado no momento que tocaba ser un país civilizado e non 45 anos despois, porque reflexa moi ben o mundo de Keynes, porque plantexaba de un modo moi bonito qual é o problema da economía, e decía que o problema da economía é a meta da supervivencia, a loita pola supervivencia, e máis decía, resolto este problema que él creía que estábamos a piques de resolver, 90 anos despois podemos facer contas e ver onde estamos e ver como volvimos tan atrás, 90 anos despois, que temos que repensar outra vez para que sirve a economía e volver a pensar outra vez onde estábamos e volver a levantar a vista e olhar. E entón me gustaba recuperar ese texto porque, además, eu teño unha gran simpatía por Keynes,
porque é un tipo que non só era un gran economista, sino que no fondo era un vividor e un buenista. Entón, con esa parte do carácter de Keynes que reflexa moi ben ese texto, me identifico un montón, porque nos leva a ese objetivo último da economía. Non é só o sustento, é disfrutar da vida. Entón, se a economía non nos sirve para isto, non nos sirve, e entón necesitamos volver ás preguntas básicas: quen é o suxeito da economía, para que e por qué, para ser capaz de transmitir isto. E isto era o que intentaba, seguramente non o conseguí, pero o objetivo era simplemente abrir unha reflexión, propoñer unha reflexión, propoñer unha mirada sobre este asunto. Bueno, hola, boas tardes, e tratarei de ser absolutamente breve porque o Iván e a Estrela, ao fin e ao cabo, xogan na casa, e ademais, por algo é o último a falar, porque acaba de decir Ana. Eu, efectivamente, son un veciño da Orria, na comarca da Terra de Miranda tamén Javier Rico, casualmente un pouco máis abaixo de mí propio, e somos casi fronteirizos coa Asturias administrativa actual. Diso justamente fala este humilde artigo que escribimos. Pero son membro tamén do Consello de Redacción da Revista Galega de Educación. E entón, cando decidimos facer este monográfico especial, puñemos sobre a mesa unha cuestión, que era a cuestión do tratamento que o medio rural estaba tendo naquele momento, na toma de decisións e en todo o que estaba sucedendo. Desde dúas ópticas. Primeira, desde a óptica recentralizadora, que foi o que sucedeu, é dicir, o Estado Central, o Goberno Central foi quen asumiu o mando único contra a pandemia. Eu ia chamar andazo, pero andazo é un concepto que xa sabedes moito máis elevado. Por unha parte iso, e por outra parte, de que maneira se estaban tomando decisións sen pensar no medio rural, decisións que se tomaron foron absolutamente urbanitas. Intentamos no primeiro momento buscar quen escribise isto, pero como todo foi moi apresurado, tiñamos que sacar o número, pois decidimos escribirlo desde a Orria, dúas persoas, eu propio e o compañeiro Tonio Braira, que buscou as imaxes oportunas e que axudou, digamos, a concebir o artigo. Entón, que intenta facer este artigo que reflexiona sobre toma de decisións, coronavirus e hábitat en Galicia? Intenta poner sobre a mesa justamente iso, que non sei cantos anos depois, hai que remontarse a 1833. É dicir, estamos falando de 200 anos despois, 2 séculos despois, e volvemos ao principio. E custa moi pouco traballo volver ao principio. E volver a pensar que somos un Estado único, que todos somos iguales, no noso territorio, na nosa forma de vida, e que todos vivimos nas mesmas circunstancias. Entón, non sei se vos dades conta que, por exemplo, unha das unidades que se tomou como elemento para a toma de decisión foi a provincia. A provincia é algo que debía estar absolutamente descatalogado xa. E isto non o digo eu, que podía ser máis ou menos sospeitoso de pensar dunha maneira determinada. Isto digo o presidente Feixóo, porque nunha das infinitas conferencias de prensa que tivo, dixo justamente isto. Dixo que tomar decisións desde a perspectiva provincial que era surrealista nos tempos que corren. Ben, iso realmente, no momento no que escribimos isto, justamente estábamos naquele preciso momento no que non podíamos traspasar as fronteiras de Galicia. Cando Galicia, desde a óptica sanitaria, por exemplo, está dividida en distritos, en áreas sanitarias que poden ser discutibles seguramente, pero esa división seguro que está feita de unha óptica moito máis racional que a provincia en sí. Entón, cando escribimos isto foi justamente nese momento, cando non podíamos, eu non podía circular entre a Orria e Santiago, que é onde vivo de vez en cando, correcto? Vale, isto que ten que ver coa educación, home, isto ten moito que ver coa educación, a toma de decisións en educación xeneral justamente desde esta perspectiva. E ten moito que ver co noso día a día, porque nós, teimudamente, no noso traballo como educadores e como educadoras, estamos tratando de inserir un ensino nun territorio, justamente, de que a escola estea integrada nun medio, e a partir de aí formar individuos universais, con pensamento universal, cidadáns e cidadáns do mundo.
pero se a cousa vai por este lado que nos ensinaron, máis alá das primeiras tomas de decisións que foron absolutamente apresuradas e seguramente disculpables, iso perpetuouse no tempo, durante moito tempo, e iso foi, digamos, significou algo así como unha agresión aos principios pedagóxicos máis elementais que defendemos. Remando xa, repito, porque invito-vos a ler o artigo só apunta cousas, e entre outras cousas porque non estábamos en condicións de contar nada máis, pero é unha invitación á reflexión sobre estes aspectos, sobre a maneira en que se tomaron as decisións, sobre o pensamento urbano que houve detrás de todas elas, porque eu recordo vos que na Orria, na terra de Miranda, tiñamos que estar, resulta difícil ver algún vecino, ás veces, tiñamos que estar encerrados na casa como se vivísemos na Gran Vía, correcto? Ou na Porta do Sol. Que sentido ten iso? E que sentido ten que tiñamos un delegado do goberno que ademais lle deu por falar castelán cando ele utilizaba o galego como se no ordenamento actual o galego non fosse unha lingua española. Case nos están invitando a que efectivamente non sexa. Pois este señor que fala sempre castelán, este señor foi incapaz de decir pola meseta adiante que aquí temos 32.000 núcleos de poboación e que dicir que os concellos de máis de 5.000 habitantes non sei que para nós resulta absolutamente ridículo. Onde xuntamos aquí no medio rural 5.000 habitantes? Iso nem de coña. Bueno, pois remato simplemente cunha mínima reflexión despois de invitarvos a ler o artigo. Mirade, eu formo parte xunto con Javier Rico do Observatorio do Patrimonio Lúdico Galego. Eu faino como investigador, eu fago como integrante dunha asociación, a Asociación Galega do Xogo Popular e Tradicional. E, casualmente, durante este tempo, á sombra de Aulas Galegas, viñemos mantendo unha páxina. Aulas Galegas non nos valeu porque non nos permitía actualizarnos, sabe? Claro, así que tedes que perdoar que fosemos un pouco por libro. Entón, mantivemos unha páxina recreando xogos tradicionais galegos justamente para o confinamento. Isto non é o caso, só é aproveitando que o Ulla pasa por Vedra, só por ele. Pero o que si me é o caso é que, desde a óptica da asociación a que pertenzo, a Asociación Galega do Xogo Popular e Tradicional, levamos feitas algo así como 500 e pico exercicios de divulgación dos xogos tradicionais por Galicia de Arte. E sabemos algo de como se crían os nenos e as nenas. O futuro está no medio rural. É moi duro criarse nas periferias das cidades, por exemplo. Pero é unha cousa aínda un tanto bucólica, crearse no medio rural, onde podemos vivir ao aire libre e onde temos unhas condicións de vida que xa non teñen nada que envixar as cidades. Recordo-vos que calquera, fixado que vos digo, calquera neno, calquera adolescente, calquera nena, está a media hora, viva onde viva, está a media hora de calquera evento cultural, por exemplo, dunha obra de teatro, de ir ao cine, se pensamos nesas cousas, correcto? E, por lo tanto, eu creo que o medio rural hai que mirarlo desde unha óptica positiva. É ben certo que non temos conexión ás veces, pero tamén é ben certo que temos outras cousas que compre seguramente respetar e ter en conta cando nos volvamos a encerrar, que igual non volvemos. Ok, manos, digamos. Bueno, pois vou empezar a miña intervención, espero que sea breve, que a temperatura non é mellor, con dúas partes. A primeira, agradecerlle a Nova Escola Galega e ao Consello de Redacción por contar con nós, en principio, con un artigo, e logo por escoller ver que dificultades que ten a hora de facer esta presentación, non? Teño que dar unha mala noticia. O primeiro, agradecerlle a Suso Rodríguez as flores do Animado Sociocultural de Vedra, pero hoxe vai caer un mito que é que eu só aporto un 33,333% dese traballo, porque formo parte dun equipo que se chamamos nós cariñosamente era de extensión sociocultural e desenvolvemento, que curramos todo con codo, están aí escondidas as miñas compañeras detrás, é dicir, Silvia Couto aporta outro 33% e Monse outro 33%. Entón, é fruto dun traballo pouco colectivo, é dunha engranaxe, ese é o equipo técnico que formamos, pero tamén é unha parte política. O equipo técnico pode propoñer moitas cousas, e neste caso tamén quen deu fruto este proxecto
pois foi de Ana Varela como concelleira de Cultura e Xuventude e Manolo Costa como concelleira de Educación. Entón, eu falo porque nos gusta falar, eu sou moi pública, tengo moitos berenjenales, entón, pois, ao mellor, coñéceseme máis, non? Pero, bueno, é froito dun traballo colectivo e isto é o que ten sentido, como temos aquí en Vedra a maneira de traballar. Non sei se mellor ou peor ou diferente, pero pois é a nosa maneira e a nosa esencia. Bueno, así que quedou bonito hoxe. E continuamos ca parte que nos leva a estar aquí, que é o Vedrea. É dicir, como surxeu esta iniciativa? Pois, ven ese 15 de marzo, empezan a cambiar cousas, vemos que a Asociación de Vedra empezan a publicar nas súas redes un contacontos, outros audiovisuais, outro curso de baile tradicional, outros cursos de tal, e nós, bueno, nos confinaron, a semana seguinte vimos a traballar, as cabezas empezan a pensar, e decimos, bueno, pois temos que aproveitar esta oportunidade, seguramente moitas asociacións de Vedra, que é unha das características que ten, cada movimento asociativo forte, vai xerar cousas, e se non quedan arquivadas de alguma maneira nun sitio, vai pasar isto, vai se perder todo. En base a esa idea, empezas a nos ocurrir a maneira de crear como un banco de recursos compartidos, donde todas esas cousiñas que van facendo de forma individual, tanto as asociacións, colectivos, desde a escola, e de forma individual, para ir jardando aí nunha caixinha cando pase todo isto. Pero claro, cando a xente se xunta, máis cabezas que unha, empezan a debatir tanto o equipo técnico como o político, e intentamos artigar algo un pouquinho máis grande. Por un lado, estaba esa parte de recursos compartidos, é dicir, máis de 9 asociacións propuxeron máis de 27 propostas que están aí, e tamén 13 de forma individual, etc. Logo, pasado ese primeiro fin de semana, entre nós, no café informalmente, empezamos a falar de olha, pois estuvemos estudiando na casa, como non se pode salir, despois da comida familiar, estamos collendo fotos, miña nai está limpando a mesita de noche, e estamos collendo fotos e velas en familia. Pois mira que práctica máis interesante. Porque non aproveitamos eso, damos un nombre bonito, e creamos un mapa emocional de Vedra. Entón collemos e lanzamos de que convidamos a xente, xa que vos ides a poñer as fotos na casa, escadeneadelas, compartides as fotos colectivas, é dicir, de entroido, de deportes, de festas, etc. E imos facendo aí un pequeno repositorio de fotografías antiguas, que xa tiñamos varias, pero para facer. Aí hoxe, pois, hai máis de 200 e pico fotografías recuperadas. E nunha desas conversas tamén, di a Eugenia, neste caso foi Manolo, di, xa que levantamos cá fotos, porque non aproveitamos para saber hasta onde chegou a xente de Vedra no mundo. E claro, a xente tamén empezou a mandar tamén fotos para visibilizar que hai xente de Vedra nos 5 continentes. Algo así, é dicir, que ao final demos o nome de Vedrea, que a idea de facer un laboratorio social, pero tiñamos dúas premisas fundamentais. Unha era que somos capaces de facer nesta situación algo de forma colectiva, e máis porque non aproveitamos esta oportunidade para seguir poñendo en valor noso. Isto foi, basicamente, a cousa máis importante deste proxecto. Vamos crear un espacio de cultura, tamén de solidaridade e de recuperación da nosa memoria. E para iso, contamos con un rapaz que non está aquí, ou apenas non estea, que como voluntario juvenil, é un informático, é un fenómeno que ten parte de todo o mérito desta iniciativa, e artellou esta web que se chama www.vedrea.net para dinamizar isto. Nós fixemos un formulario para que a xente se animara a participar, difusión e mail nas asociacións para que se implicaran tamén na iniciativa, etc. Bueno, isto que estou así comentando moi rápido, que foi algo interesante, pero tamén ten moitas fortalezas, pero tamén ten feblezas. Feblezas, estamos no rural, hai problemas de conectividade, como podeste ver hoxe, tamén nese momento houve unha sobresaturación do famoso internet, porque teletraballo, 50.000 traballos na escola para facer os cativos educativos nas casas, etc. Pero que tamén tuvo moitas fortalezas. As asociacións unha vez máis implicaronse, é dicir, queda ese banco de recursos e non se perden nas redes individuais de cada unha das asociacións, entidades ou persoas particulares, entón
queda aí marcado este período de confinamento material creado en Veda e para a xente do mundo inteiro, permiteu de que xente incluso da colectividade na Argentina tamén enviara vídeos, fotografías, etc. Pero é que foi, sobre todo, o inicio dun traballo por onde vai quedar por percorrer, tanto na creación dese mapa emocional, tanto xa empezan as cabezas a ferver para crear alguna mostra, e tanto como un incentivo para que outras entidades nos mesmos sigamos recuperando e mantendo esa pequena memoria, eso pequeno do noso. Pouco máis contarvos, é dicir, a palabra vedrea, cando definimos, para nós significaba identidade, por isto todo relacionado con a recuperación da memoria, significaba solidaridade, encanto a de que é un momento complexo, pero ao final chego da oportunidade, non se imaginaba neses días cantos voluntarios e voluntarias chamaron ao Concello para botar unha man en diferentes proxectos para a xente que non podía ir da casa e ir a compra, etc. Queríamos tamén de alguma maneira poñer iso en valor, e logo tamén a parte de generar sinerxia. E a sinerxia, primeiro, creámoslo nós no pequeno equipo de traballo que construímos e que estamos aí no día a día, logo, as asociacións que sempre están para armar outra, botar unha man, e logo a xente de forma individual que foi aportando materiais, vídeos, producindo cousas, etc. Outra das fervezas importantes foi das reticencias e das resistencias que tú ten a xente a mellor para mostrarse en público, iso se lle costa, e lógicamente tamén o detectamos, e pouco máis. É dicir, isto ao final trataba de ser un laboratorio nestes tempos, non sabíamos como iba reaccionar a xente, parte dos objetivos están aclarados, outros moitos quedan aínda por mostrar, pero hoxe, é dicir, a oportunidade que nos dou participar neste especial de repensar a educación, pois unha vez máis temos que poñer en valor todo o que é esa da educación non regulada, non? Tamén hai que seguir falando dela, é fundamental. A labor que se fan desde as administracións, a labor que se fan desde as asociacións, a labor neste caso que se fixo nas familias, limpando a casa, os armarios, a mesa de noche, e intentando compartir parte da súa memoria, e a poñer tamén en valor e potenciar esa educación informal nese marco, é un pouco iso que lle dá sentido a este vedría, non? Entón, bueno, para rematar xa a minha intervención, animarnos a entrar nesta web, decía de que hoxe se cumple unha parte máis importante tamén do proxecto, que é dar visibilidade, como decía Paco, dar visibilidade ao rural. É certo que ao mellor non temos a mellor conectividade do mundo, ou días como hoxe estamos a 30 e pico aquí grados, non? Pero sí que agradeces un montón que xente como vos, profesionais como vos, pois vos acerquedes de Ourense, de Santiago, de Lugo, a compartirlo con nós, porque ao final o que fai é visibilizar o noso traballo. Ás veces sí que boto de menos ou dame rabia de que Vedra apreza en demasiadas cousas, pero agradecese que seamos unha canle e unha ferramenta de visibilidade da potencialidade que hai no rural, porque eu creo que absolutamente en todas as partes hai proxectos que son absolutamente enormes, potentes, que poden ser moi boas prácticas, e hai moita xente, moi profesionales e particulares que creo que están facendo unha labor inmensa, e de que ao mellor non chegamos a valorarle ou petarle na espalda ou darlle ferramentas para que se demostren o que están a facer. Entón, bueno, rematar, dándonos as gracias por vir hasta aquí, este pequeno concello rural, que a pesar de estar ao lado de Santiago, tamén ten fervezas, pero de verdad que ten tamén moitas fortalezas, e quedan despois moito camiño por andar. Si que quería dicirvos de que ao final isto é experimentación sobre experimentación, non? Se chegou un momento que iba o vídeo, pero xa non iba o sonido no streaming, etc. Pero espero que a partir do 17 da noite xe xa colgado o YouTube e podades disfrutar e verlo, e difundilo, e que se comparta, que escoiten moitos recursos, pois isto. E creo que nada máis. Gracias a todos e a todas, e se queredes, vereamos. Veña,